A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, anunciaba hoxe a licitación das obras de dúas novas sendas en Ourense, en Monte Alegre e en Regueiro, cun investimento da xunta de case 1.600.000 euros. Son unhas sendas que teñen un ancho variable, un ancho mínimo de 1,8 para garantir as condicións de seguridade e accesibilidade, unha franxa verde pois, para separar o que é o, o peón que é o usuario vulnerable pois, da propia estrada e, e actuacións que se complementan pois, coa execución de muros, drenase, canalizacións para os di, diferentes servicios e tamén acondicionamento e mellora das paradas de autobús que consideramos tamén eh, importantes. Segunda conselleira, o objetivo é iniciar as obras no verán, avanzando en paralelo nos trámites expropiatorios das 45 fincas precisas para que as novas sendas na primavera de 2023 estean listas. As empresas interesadas no contrato teñen ata 11 de abril para presentar as súas ofertas.